Muy buenas tardes, veciños y veciñas de Chapela y de otras parroquias y territorios que hoy nos juntamos aquí en esta Alameda. Concelleiros, concelleiras, autoridades, gracias por acompañarnos en esta manifestación. Y antes de comenzar coa lectura do manifiesto da, bueno, que aprobamos onte no Pleno do Concello, querría pedirvos que gardásemos, como facemos sempre nestes actos, un minuto de silencio, neste caso en memoria e recordo de María José. Gracias. Queremos dar lectura a unha declaración institucional, como vos decía, leída e aprobada polo noso pleno do Concello, que foi aprobada e elaborada por unanimidade por todos os grupos que nos representan. Contarvos tamén que forma parte do protocolo que se acordou para este caso de violencia de xénero que sacudiu o noso Concello o pasado día 20. Forma parte, entre outras cousas, destes dous días de luto oficial que se aprobaron tamén, no que suspendemos todas as actividades programadas dende o Concello e tamén de os actos que se fixeron xa no Pleno e con esta manifestación en honra e recordo desta nova víctima. Imos darlle lectura entón ao que aprobamos onte no noso Pleno. Di así: o Concello de Redondela rexeita toda a mostra de violencia contra a muller. Hoxe, neste pleno do Concello, temos que unir a nosa voz como representantes da veciñanza para facer unha condena absoluta e sen fisuras ao acto que a pasada noite do 20 de febreiro sacudiu a parroquia de Chapela. Alí perderon a vida dúas persoas, unha a mans da outra, unha muller a mans dun home. Un acto terrible, de enorme virulencia, no que polo demais, como sabedes, e por sorte, non tuvimos que lamentar outras mortes. Sucesos como o ocorrido na Pousadoura, en Chapela, han perdurar moitísimo tempo na nosa memoria, pero con todo ese tempo xamais entenderemos que algo así poida suceder. A violencia contra a muller, o machismo, o feminicidio, a expresión da violencia de xénero en contra da muller e a familia, non pode ser explicada. Non nos nosos tempos, en embargantes, con ou sen explicación, segue a ocorrer, segue a levar vidas, segue a esnaquizar familias. Como institución comprometida coa defensa dos valores humanos, comprometida coa defensa da igualdade e coa defensa da integridade de todas as persoas, é nos exixible hoxe que sigamos defendendo este compromiso da loita para rematar con estas mostras e actos terribles de violencia. Hoxe, na persoa desta muller e sempre nas nosas vidas, nas de todos e todas nós. Con consternación, damos unha despedida a esta nosa veciña, a María José, na que non podemos máis que levantar a nosa voz unánime de repulsa pola súa morte, polo seu asesinato, para que o teñamos sempre presente, para que a súa perda sexa de todo o noso concello e fagamos nosas estas terribles horas que a súa familia e seres próximos
teñen que estar a pasar. A nosa posición como administración, e falo como administración en xeneral, non pode quedar só en facer a prevención, ou só en colaborar nos casos onde esta violencia se manifiesta para tratar de evitalos. Tampouco podemos quedar en facer trámites ou resolver supostos que se formulan no día a día destas mulleres e as súas familias. Non. A nosa posición como representantes exíxenos tamén facer unha profunda reflexión e valorar cal é o camiño que está levando esta sociedade nosa, na que aquí tamén, en Redondela, no noso pobo, un home rematou coa vida da súa ex-parella, baixo un dos nosos teitos. En momentos como estes, difíciles de explicar por definición, cómpre ser extremadamente prudentes coas nosas verbas e manter un respeto manifiesto con todos os familiares, con todas as persoas destas familias que dun ou doutro xeito se viron involucrados nesta traxedia. Só existe un culpable e ninguén debe confundir os termos. Só hai un culpable da morte de María José. Como noutras veces, vemos que ao final é a mullera que rematou perdendo. Algúns casos as forzas, outros a valía, a autoestima e noutros a propia vida. A muller que segue ser considerada como algo propio do que poder gardar un recibo ou controlar súas horas. Estas conductas teñen que ser erradicadas. Son vergoñentas, son intolerables para calquera persoa que respete aos outros e outras persoas. E son, por enriba de todas as consideracións, moi perigosas, porque abocan con moita frecuencia en actos como este, injustificables, cruéis e cobardes. María José, víctima mortal da violencia contra a muller, a primeira que temos aquí no noso concello, privada da súa vida cun terrible e estremecedor acto de cobardía, é memoria común para todas as xentes deste concello que aspiramos a vivir en xustiza e igualdade. Tamén será bandeira para aqueles e aquelas que non queiramos tolerar a consideración da muller como a propiedade, que non queremos tolerar máis desprecios e que defendemos que cada persoa ten que ser libre para vivir en liberdade. Ademais de facer este sentido de recordo dela e de facer chegarlle a nosa maior solidaridade a todas as persoas que senten súa perda, familia, amigos, amizades, o Concello de Redondela quere recoller nesta pequena honra a súa veciña, María José Mateo, unha declaración de non tolerancia coas conductas violentas ou machistas. Así, o Concello de Redondela expresa as condolencias e solidaridade a todos os membros da familia afectada por este lamentable suceso. Unha especial mención aos fillos e á filla de María José, que quedan sen a súa nai, mas van a contar con todo o noso apoio, os dos veciños e veciñas de Redondela. Un especial recordo á memoria de María José Mateo, facendo expresión de dor compartida con toda a súa familia. E tamén, por último, declarar dous días de loito oficial no noso termo municipal no Concello de Redondela. Esta foi a declaración aprobada no noso Concello onte, na que contemos pois as liñas básicas nas que queríamos traballar todos nós e que van na orde de rexeitar sempre e facer expresión expresa sempre dese rexeitamento e de repulsa de todos os actos cometidos contra a muller, neste caso, en primeira persoa que vivimos aquí no noso concello. Pola nosa parte, moitísimas gracias por tervos achegado e esperemos que por moitísimos anos e de xamais volvamos a ter que volver a reunirnos aquí para facer recordo dunha muller que perdeu a vida no noso concello. Moitísimas gracias.